esperábamos, para eso estamos aquí, para fallar los premios Xerais. Elena Pérez, secretaria del Premio Berlín de Literatura Infantil, era a actas do xurado. Reunido o xurado da 26ª edición do Premio Berlín de Literatura Infantil, convocado por Edición Xerais de Galicia na Illa de San Simón, o sábado 11 de xuño do 2011, e constituído por don Rodrigo Chao Blanco, dona Julia González González, don Antonio Reigosa Carreiras, dona Ángeles Roca López, dona Gracia Santoro López, e sendo secretaria do mesmo, con voz e sen voto, en representación de Edición Xerais de Galicia, Elena Pérez, acordou darlle o premio por unanimidade a obra titulada Baixo o lema Prometeo. Antes de abrir a plica, Ángeles Roca, en nome do xurado, falará de razóns do mesmo. Boas tardes, eu tamén vou ler, non vou cantar. Os membros do xurado do Premio Merlín consideramos que a obra presentada baixo o lema Prometeo reúne tensión e ritmo arredor dunha historia fantástica que nos mantén atrapados na súa lectura, percorrendo escenarios próximos a nós, tanto reais como do noso imaginario. Constanos, os membros do xurado, que é esta unha lectura moi axeitada para o público a quen vai dirixido este Premio Merlín, e de seguro axudará a consolidar e a acrecentar lectores e lectoras para a nosa lingua. Vai entregar o premio don Roberto Varela, conselleiro de Cultura e Turismo. Ben, abrimos a plica. O título da obra é A chave da Atlántida, e o autor é Anxo Fariña. Quero é agradecer aos membros do xurado pois que me concederan este premio, que creeran en mí, en o meu libro. Agradecerlle a Edición Xerais tamén que convoque este tipo de premios que axudan os escritores, os autores, os artistas en xeral, non? A sair un pouco ás veces do noso recuncho e sair á luz. E así pois poder ter unha maior difusión do noso. Ben, a verdade é que é moi curioso que este premio nos rodea aquí na Illa de San Simón, porque noutra illa, que está un pouco máis longe, foi onde naceu o xerme do libro, no? Do libro que gañou este premio. Quero agradecer aos asistentes e, sobre todo, bueno, pois, quero dedicarlle que ten, ano pasado, uns anos un pouco mal, o sea, persoas que quero dedicar este premio a persoa que estivo o meu cara un todo o tempo, que é Lucía que anda por aí. José Manuel Mo, secretario do Premio Fundación Caixa Galicia, era a acta do xurado. Boa tarde a todas e a todos. Reunido o xurado da 5ª edición do Premio Fundación Caixa Galicia de Literatura Xuvenil, convocado por Edición Xerais de Galicia na Illa de San Simón o día 11 de xuño de 2011, e constituído por Isabel Bilbao Freire, Susana Piñeiro Paz, María Dolores Tobío Iglesias, Sabela Vilares Pérez, Andrea Ramos Queixas, e actuando como secretario, con voces en voto, Xosé Manuel Mo Pedrosa, en representación de Edición Xerais de Galicia, acordou concederlle o premio por maioría a obra presentada baixo o lema Pelouro. Asimesmo, o xurado recomenda a publicación da obra finalista deste certame, presentada baixo o lema Cabirro. Agora, antes de coñecermos o autor ou autora da obra, Andrea e Isabela leranos un texto justificativo da decisión do xurado. A febre do Volcán, ouro negro extraído de forma clandestina, envolve a historia desta novela situada en Noia durante os anos 40, xusto despois da Guerra Civil e en plena Guerra Mundial. Os mineiros furtivos, homes e mulleres da comarca do Barbanza, xuntábanse na montaña para ir sacando gramo a gramo este preciado metal, que despois, a través de intermediarios, sería vendido aos alemáns e tamén aos ingleses,
que incluso pagaba máis caro para que os seus contrincantes na contenda bélica non pudesen conseguirlo. Construída a partir dun narrador que encadra a historia para contarle a súa neta adolescente uns acontecementos que viviu en primeira persoa, en Febre, a acción sucedese de forma trepidante e provoca nos lectores e lectoras a necesidade de avanzar nos diálogos e nas descripcións, a través das cales se logra configurar, en non moitas páxinas, uns personaxes rotundos e unha ambientación cinematográfica que sorprenden en cada escena. Entrega o premio Rosario Sarmiento da Fundación Caixa Galicia. A obra presentada baixo o lema Pelouro é da autoría de Héctor Carré. Quería contarvos que cando era neno sempre escoitaba falar das historias do templo do Volframio. Sempre empezaba a historia nos tempos do Volframio, era un pouco, érase unha vez, e despois de esas palabras, creo que era cousa que pode pasar. Na historia do Volframio pasaba o mesmo. Para mí, eso que pasara pouco tempo antes en Galiza era tan diferente, tan extraordinario, que semellaba unha película do oeste, como as que se veían nese momento. Espero que vos guste, que non que o demande. Fran Alonso, secretario do Premio Xerais de Novela de Edad Atalanta. Boas tardes, eu sigo cantar. Porque si non canto, marcamos e saber quen gañou. Reunido o xurado da 18ª edición do Premio Xerais de Novela, convocado pola Edicións de Galicia na Illa de San Simón o día 11 de xuño de 2011, e constituído por Fran P. Lorenzo, Demón Bouzas, Paula Gómez del Valle, Jorge Lacuña, Berta Dávila, e actuando como secretario con voces en voto, Fran Alonso, en representación de Edicións Xerais de Galicia, acordou conceder o premio por maioría a obra presentada baixo o lema Extramundi. Berta Dávila, en representación do xurado, da lectura do texto de xustificación. Polo seu arranque espectacular e pola súa enorme plasticidade, os membros do xurado do Premio Xerais de Novela 2011 valoramos profundamente a calidade da escrita da obra que os premiamos, xa que logo, como membros do xurado, combinámonos a acompañarnos nesta longa e intensa aventura que nos conduce desde San Andrés de Teixido á Illa de Borneo, pasando por Senegal, logrando Cabo de Boa Esperanza, recalando en Mozambique, Madagascar, Ceilán, Malaca ou Malaisia. Pero o xurado do Premio Xerais 2011 non quero despedir esta nota sen recomendar encarecidamente a publicación das outras dúas novelas finalistas, ambas moi distintas, de longo percorrido e amplo alento. Recoñecemos xa que logo que a decisión non foi doada. Procedo xa que logo a cantar esta melodía muda que di título Lema Extramunde, título Extramunde, autor Xavier Queipo. Boas tardes. Como vi que estaba un bor moneando e está de sin almofada, é tempo a que non se xa breve. Vou decir solamente dúas cousas. A primeira é o meu agradecemento grande ao xurado. Por dúas cousas. Por ter a liberdade de escoller esta obra e por escollerla e non dar o premio por unanimidade. Por discutir. Por ter outras opcións. Por ser libres e poder escoller no momento entre unha serie de opcións que les consideraban todas elas válidas. Eso indica unha cousa, que non competín con outras persoas que tuveran unha calidade menor, sino que competín no seno dunha literatura forte, vigorosa, dunha literatura
que está a altura de cualquier otra literatura, tanto de Europa como del mundo. A segunda idea que vos quería transmitir é que nos escribimos en galego, pero nos queremos non solamente escribir en galego, queremos escribir en galego, leer en galego, hacer amor en galego, hacer toda a nosa vida en galego. Por eso le pido, señor Consellero, que transmita ao seu goberno a idea de que nos queremos galego. Queremos galego sempre. Respirar morno, soño comencer noite xa teño abondo, cargo meu pincel, busco acordo teu corpo. Ven, canda a min como un océano, vivo nun sen fin de ollos en tránsito.